Cando o Concello no seu momento, coa opinión de todos os grupos da corporación, decidimos que ese era un lugar adecuado, pois no 2014, pois eu creo que o acertamos, non? Porque a máis debe estar onde están outros servicios, está o Concello, está a farmacia, está o colexio, está os supermercados. Entón, a xente, cando ven ao médico, aparca o seu coche nesa esplanada, vai ao médico, ven ao Concello a facer un trámite, vai á farmacia a coder as súas medicinas e tal. Se deslocalizas un equipamento, un servicio como un centro de saúde e as persoas que veñen teñen que estar collendo o coche e aparcando en cada un desos servicios, pois eu creo que é un trastorno grande. Logo que haxa protestas políticas, iso cada un pode facer o que queira, é difícil explicar de por que no 14 promoveu esa modificación para que se foran os terrenos ou no 2019 se presentou ás eleccións dicindo que iba a facer o centro de saúde aí. Entón, bueno, non cambiou nada desde o 14 nin desde o 19.